Ola, bo día. 2 de abril, 19º instrumento. E hoxe toca un instrumento de outra cultura distinta á galega, pero que ten relacións con ela. A música galega, pois sabedes que a veces mira cara ao norte e cara ao sur. Cara ao sur sería Portugal, un pouco, a cultura lusa, e a veces tamén mira cara ao norte, entonces pois está por aí o celtismo e esa música celta que tan popular se fixo. Pois ben, un instrumento que é bastante coñecido en Galicia porque por esa afinidade ca cultura e música celta, pois é este que teño na man. Isto é nada máis que unha flauta irlandesa. Sabedes que Irlanda ten hasta na moeda o símbolo musical, é unha arpa. Pois ben, isto é unha arpa, unha flauta irlandesa que se chama tin whistle. Hai moitos tamaños e está a venda en calquera tenda de música. Temos unha gama de tamaños e de afinacións para elixir. Hai moita xente que os ten e que, como non é demasiado caro, porque é unha produción esta non é artesanal, senón masiva, pois se pode adquirir. Este tin whistle apareceu na casa, de verdad, non sei como apareceu, seguramente algún dos meus fillos que yo deixaron, en fin, non sei. Aí está. E está afinado en do. É un tin whistle moi agudo, afinado en do. Ten a dificultade que ten é que ten os buracos tan preto un dos outros que as mans dun adulto pois se lles custa. Para un neno pequeno está perfecto nese sentido. Pero ben, é un instrumento de outra cultura. Como vos dixen no caso da flauta bansuri hindú, pois o mellorciño é ver como se toca, escoitar como se toca con música irlandesa, porque é así como se aprecia ben o uso deste tin whistle. Pero bueno, vou facelo soar. É moi agudo porque é un tin whistle moi pequeniño, afinado en do. Moi ben, pois con este Aires de Pontevedra nun tin whistle me despido de todos vós. Que teñades un bo día e todos na casa, a ver se pronto podemos estar tocando todos xuntos por aí fora.